O Boiro tiña onte unha excelente oportunidade para distanciarse un pouco dos postos de descenso. Prestabase na cancha do Laracha cunha racha de cinco encontros sen perder e con dúas vitorias consecutivas, unha de Liga e outra de Copa. Sen embargo, os locais estaban moito máis necesitados e unha derrota deixou nos nunha oposición complicada. Ao final, os laracheses quedanose cos tres puntos ante os boirenses aos que lles faltou claridade e acerto. O marcador foi 2-1 a favor do Laracha. O Noia, pola súa contra, conquistou tres importantes puntos que o manteñen na parte noble da tabla clasificatoria. O conxunto de Joaquín Miguel fixou unha gran segunda parte na que superou con claridade o seu rival e cun fútbol que deixou moi contento os seus aficionados. Quedaron 3-0 no marcador. Sen embargo, non foi a semana do Ribeira. Tras as queixas realizadas pola plantilla do Atlético que levaban tres meses en cobrar, o equipo desplazouse a Santa Comba para xogar ante o Xallas. E a sorte non estivo do lado dos barbanzanos. Caeron 5-2, un resultado demasiado excesivo tras os méritos duns e doutros.